estou aquí. Moi boas noites, que tal? Adiós. Ah, que susto. Estades aí. Que ben, bueno, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe nesta gala de varietés Barriga Verde nunha nova edición, a oitava xa do Festival Titiriberia que se celebra en Rianxo. Temos aquí unha troupe maravillosa de convidadas e convidados que nos van a acompañar. Ante todo, temos que agradecer á Asociación Morrebo Demo pola organización deste festival con todo o curro que eso significa e cuxa finalidade a única que ten é defender e reivindicar o teatro de títeres, o galego e tamén, por extensión, o resto dos demais. Eu son Clara Gallo, vou ser a vosa presentadora e conductora nesta gala, que esperamos que disfrutedes moitísimo. E me gustaría compartir con vos unhas lembranzas que eu tiña a respecto dos monicreques, porque claro, cando me chamaron Comba Campoy e la Rai Surrusola para presentar esta gala, o primeiro que pensei foi, que sei de monicreques? Que sei? E nada máis dicir isto, o primeiro que se me viñeron son estas dúas lembranzas. A primeira, eu tiña como 7, 8, 9 anos, era verán, no auditorio do Parque de Castrelos, en Vigo, porque eu son de Vigo, non se pode ser perfecta. E todos os veráns había monicreques ali, bueno, marionetas, que xa sabedes que en Vigo non se estila moito galego. E a miña nai nos levaba, os meus irmáns e a min, e nos íbamos á zona das gradas do auditorio, porque claro, era de balde. E non sei se coñecedes o auditorio, pero é enorme. Así que os monicreques quedábanos como a 150, 200 metros, non se vía un carallo. Pero bueno, había moi boa megafonía. E íamos ver a Gorgorito. E nada, Gorgorito eran monicreques de luva, de cachaporras de toda la vida, e nos encantaban. Entón Gorgorito pues era un neno, un chaval, un muchacho, bueno, non se sabía moi ben que edade tiña, pero sí que se sabía que era heterosexual, caucásico, e levaba unha tranca desas para repartir a diestro e sinistro. O caso que había tamén un personaxe feminino que non me acorda como se chamaba, pero algo así como Chispita ou Chiribita ou unha cosita así de chita. E a chavala pois non facía máis que meterse en líos, había que ir a rescatala seguido, a secuestraban todo o rato, caían, e o peor é que nos dicía a nós, o público, a rapazas e rapaces, que chamáramos por Gorgorito. Ni siquiera facía eso. E xa nos vedes ser o que máis nos gustaba. Gorgorito! Gorgorito! E nos desgañitábamos ali avisando a Gorgorito que decía, hola, parece que me están llamando, hola, parece que me están chamando, ¿por dónde será? ¡Por aí! ¡Por aí! Bueno, como posesos, que aquello era unha cosa loca. E a esta chica Chispita, Pichita, ou como se chame, pues estaban sempre secuestrando a bruxa ciríaca, desa sí que me acordo, ves? E había un ogro tamén por ali. E entón xa chegaba Gorgorito ante os exasperados berros do público infantil e xa repartía aí unos trancazos de todo e acababan a bruxa siríaca e o ogro todo por riba do escenario, ciscados polo chan, aí. Pero o que máis nos gustaba de todo, o que máis nos gustaba as nenas e os nenos, o que máis medo nos daba, pero tamén esperábamos con moita excitación, era a chegada de los negrotes. Eran 3. Entraban sempre en ringleira, cantando «Somos los negrotes que comemos a los niños». ¿Hola? ¿Somos los negrotes que comemos a los niños? Non lle chegaba co ogro. Bueno, o caso que os negrotes tamén acababan masacrados por Gorgorito, inertes, e o público infantil acabábamos cantando felices con Gorgorito unha canción que era té, chocolate e café, así todo el rato. Té, chocolate e café. Gorgorito metía de todo. Bueno,
E a outra lembranza era que eu tiven unha compañía de monicreques cando era moito máis nova e aínda nin sabía que quería ser actriz, nina. E nin siquiera estaba estudiando, fíjate. E fixemos aí un teatriño con cosas recicladas e se chamaba Saltanacriba, Teatro do Meteorito. Pero non me preguntedes por que se chamaba do meteorito. Eu creo que era por unha monicreque que foi o primeiro que nos saiu, que realmente parecía un meteorito, así todo vermello, con cráteres e dous ollos, o sea, horroroso. E tivemos fixemos dous espectáculos, un era A Casiña Xeitosa e outro era A Incrible Viaxe da Princesa Rosenda e a fabulosa experiencia co dragón Miguelón. Era máis longo, pero tuve que acortalo. Xa daquela se notaba que eu xa iba con maneiras de moderna. E nada, a Casiña Xeitosa era a historia dunha casiña que estaba abandonada e ruinosa e entón estaba moi triste porque ninguén quería vivir nela e entón de repente chegan 3 personaxes por aí, polo lugar e deciden que como a ven tan triste, que se van a meter a vivir ali e le arreglan todo, telladiño, a pintan, a remendan e a Casiña Xeitosa estaba super contenta e de repente chega o dono, que era el villano, claro, e ese non era monicre, que era un cabezudo moi malo e se puso como un basilisco que a casa era súa e chamou os mamotretos que eran os policías municipales e bueno, non me acordo moi ben de como se desenvolvía o conflito, pero acababa ben. E a princesa Rosenda era casi a historia dunha princesa que vivía aburrida nun reino con pai, un rei aburrido tamén e entón así vivían su vida palaciega ata que un día avistouse un dragón voando así en círculos por aquelas terras. Entón el rei se puso moi nervioso porque tenía moito medo da opinión pública e entonces emitiu un heraldo, non sei que cosas fan os reis e dando unha recompensa para que cazara o dragón. Entón a princesa Rosenda, que eu non o sabía daquela, pero ela así era animalista, entón escapou do palacio para avisar ao dragón Miguelón e salvalo e entón polo camiño atopaba a unha bruxa, doctora, señora Mega, que ela era moi sensible, non lle gustaba a bruxa. E a un bandido, ao bandido todo chequito que nunca mangaba nada. E tamén ao mago da Carballeira, hey! Que era así tipo rapel total, así ten pelito largo e con caluba toda así de brilli e encantaballe Julio Iglesias. E nada, al final moi ben, porque Rosenda e el dragón Miguelón se facían super amiguis, despois chegaba o rei con todo o exército, todo isto monicreques, todo isto monicreques. Chegaba o rei con todo o exército a rescatar a princesa, que manía con rescatar, de verdad, pero ao final tamén todo se arreglaba e acababa moi ben. E o dragón Miguelón al final o contrataba o concello para fumigar os campos e se había que levar a alguén ao hospital de urgencia, tamén o levaba a él e os nenos de excursión e nada, moi ben. E dixen, entón agora sí que xa podo presentar. E xa me quedei máis tranquila, mira, desahogada. As cositas é que hai que sacalas para fora, que senón quedan aí as obras todas no esquecemento, que lástima. En fin, non me enrollo máis, que temos moito que mirar hoxe e imos empezar con unha artista moi especial que seguramente é coñecida, porque é coñecida do lugar, que se chama Ura Vázquez. E Ura, desde nena, aínda que vivía entre bonecos, quería ser actriz de grandes galas, ya non quería de galas normales, no, de grandes galas. Non empeza mal, está aquí. E nada, foi participando desde os 10 anos en grupos de teatro amador e no ano pasado, aquí en Rianxo, no Titiriberia, Guiñol en man entrou na casiña do número 8 homenaxeando os seus avós no 40 aniversario de Trécola. E desde ese momento mudou a súa visión, entrou a formar parte do elenco da compañía en varias obras, dando vida a obxectos e marionetas en distintas técnicas e na gran familia do mundo titireteiro que, di ela, que igual non é de moito luxo no vestir, pero si abonda en tolería, diversión e de todo bon. Niso ten razón. Hoxe presenta un número de acrobacia cunha marioneta construída e restaurada por ela mesma, ca ilusión de ter o seu primeiro número propio. Se queres, podes voar. Adiante, Ura Vázquez. Un aplauso para ela.
Mura, moi ben. Véxote moito futuro nisto. Pero non te esquezas de estudiar ese poquito, por si acaso. Ben, que dicir do artista que nos acompañará a continuación? Un home de teatro, desde o corpo, desde a teoría, porque tamén é profesor de Historia do Teatro aí na Escola de Arte Dramático, e que hoxe nos trae un delicioso exercicio de narración oral que demostrará que a imaginación do público pode construir escenografías, atmosferas, historias, dramaturxia. Recibamos como se merece a Santi Prego. Moitas gracias. Gracias. Gracias, Clara. Boas noites. Baixamos un pouco este micro, Alejandro, pode ser? Parece que estou nunha cova. A ver, agora, un pouquinho máis, así, perfecto. Escoítase ben por aí? Gracias. Ben. Estamos no interior dunha pirámide exipcia. É un túmulo completamente rodeado de pedra. Entra a luz por unha pequena regandixa, unha xanela que está ao arriba, que se nos achegamos emite un calor como cando se abre a porta do forno. Un calor abafante. A un lado temos un sarcófago de 1,5 metros de largo aproximadamente, con rayas color azul cobalto, color minio, que representa probablemente un adolescente, e aos seus pés hai unha caixa de madeira. Unha caixa de madeira aberta. E dentro vemos unhas perniñas tamén de madeira, uns brazos, unha cabeza, uns cornos. Parece un boneco articulado. Parece realmente, para nós, parecería o demo, probablemente sexa Horus. Se miramos para aquí, para a dereita, vemos un taburete e un cravo na parede e unhas chaves colgando. É o taburete onde senta o guía, o garda dese túmulo. E nunha ménsula que hai ali ao lado, vemos unha revista. É o National Geographic. Se nos achegamos á portada desta revista, vemos que a portada figura tradicións populares en Xapón. E se nos achegamos un pouco máis, vemos que o que está, a fotografía que representa, é a fotografía dun xaponés como duns 30 anos cun kamishibai, o teatriño tradicional xaponés, ese pequeno retablo que eles levaban en bicicleta alá nos anos 30, cando a terrible crise asolou o Xapón. E vemos efectivamente que está este home xaponés coa súa bicicleta, co seu retablo, e hai unha chea de nenos de 5 ou 6 anos rapados ao cero, estes xaponesiños mirando abraiados para aquel retablo. Que están mirando? Se nos achegamos a imaxe que eles están mirando, a imaxe que se ve no retablo, vemos que o que eles están a mirar abraiados é unha sala de estar luxosa, por eso están tan abraiados. En Europa Central, por exemplo, na República Checa, en Brno, a capital de Moravia, e ali vemos esa sala de estar, e ali vemos tamén un teatriño, nesta ocasión un teatriño de papel, dos que empregaba a burguesía alá nos anos 1906, 1907, naquela casa luxosa onde hai ese retablo de papel, onde hai outros monicreques aquí. E aquí na parede hai un cadro de 30 por 20, un cadro pequeno que nos resulta extrañamente familiar. Achegámonos a él e vemos que figura como unha especie de romería. E vamos mirar na parte inferior dereita e vemos que pon Soutomaior.
Efectivamente, é un cadro que sabe Deus como chegou ata ali, ata Breno do pintor Sotomayor, e que figura unha romería na que vemos unha carballeira, na que vemos un cego alá no extremo da carballeira, co seu cartel, e vemos tamén un retablo de títeres que pon Melodías de España. É o retablo de Barriga Verde, do señor Silvente. E se nos achegamos aínda máis ao cadro e nos fixamos ben, podemos ver o mismísimo Santiago Silvente falando co cura. E o cura que está levantando a man e que lle está berrando a don Santiago, que como todo mundo sabe, don Santiago Silvente, o creador de Barriga Verde, era xordo como Catapia. E ali está berrándolle. E se achegamos ben a orella, podemos escoitar o que lle di o cura, que lle está dicindo: dar vida ao inanimado, iso é patrimonio de Deus, don Santiago. E don Santiago sorrí beatífico, porque, como vos dixen, era xordo e non se enteraba de nada. Moitas gracias. Gracias. Maravilla. O grupo Riamona da Escola Municipal de Música, moitas grazas. Antes esqueceuseme, tedes que disculpar, mencionar que esa maravilla que vistes de audiovisual é dos monicreques de Cucas e de Isabel, que tamén fai, a ver se leva a fama solo Cucas.
E seguramente tedes oportunidade, non sei se teríades oportunidade de velo en directo e pequeniño, pero se podedes non vos perdades a ocasión, porque en directo é moito máis potente. Ben, pois seguimos. Non podedes imaginar a Rexouva e como me comprace presentar a nosa seguinte convidada, porque é mi amiga. É unha artista que xa é un referente no clown galego, pero non lle digades porque se pon moi nerviosa, vale? Xa visitou este festival en máis ocasións, de feito creo que non se perdeu ningún. Hoxe traenos unha mensaxe nunha botella. Quen sabe se será unha mensaxe sobre investidura? Pajarito, sácanos da escuridade. Un aplauso para ela. ¿Qué? ¿Qué? Oh. Uy. Espera. Era mensaxe da botella. Vale.
Si sobra. Se sobra, sabe? Ese o ese. Ese o ese. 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 Wow. Ay. Bueno, fantástica, Pajarito, como sempre. Ben, a continuación temos unha compañía de teatro, claro, decana do Teatro Amador Galego. E ha sido a convidada a estas galas. Airiños é a demostración de que o teatro galego está vivo e colea. Bueno, tamén perrea. Hoxe tráenos un texto de Avelina Pérez que gañou a primeira edición do Torneo de Dramaturxia na Mostra de Teatro Cómico Festivo de Cangas. É un texto moi divertido e moi acaído para estes tempos de intelixencia artificial. Teatro Airiños. O meu nome é Stanis. Moitas grazas por escollerme. Coido que non se arrepentirá. Para iniciar a nosa relación, preciso que me facilite un nome co que dirixirme a vostede. Para facelo, só ten que pronuncialo claramente poñendo os seus beizos arrente os meus. María. María, que nome tan fermoso. Grazas. Estou preparado, María, para iniciar a nosa relación, María. Non sei que dicir. Estou preparado, María, para iniciar a nosa relación, María. É un pouco violento. A violencia, María, é unha actitude ante a vida, María. Podo pedirlle algo? Pode pedir o que vostede desexe, María. Podería deixar de decir continuamente o meu nome? Por suposto, María. Se desexa deixar de escoitar continuamente o seu nome, levante uns centímetros o meu brazo dereito, María. Se quere volver a escoitar o seu nome, só ten que baixar o meu brazo dereito, María. Grazas. Interpreto que prefire non ter intimidade. Non é iso, mais preferir a modiño. Tomamos un viño. Estarei encantado de compartir unha copa con vostede. Gustaríame tamén que deixásemos de tratarnos de vostede. Podes atuarme. Vostede escolle o grau de intimidade. Para atuala, xira uns centímetros a miña cabeza cara á dereita. Ti, isto estáse a por quentiño. Como?
Quentiño. É posible que nos apeteza outra copa de viño? É posible que nos apeteza outra copa de viño? É posible que nos apeteza outra copa de viño? É posible... Tes garantía? Sí, teño. A pregunta por a garantía xa era alerta. Estás pensando en devolverme? Perdoa, non quixen ofenderte. Nada, todo ben. A resposta xa era tranquilidade. Estou preparado para seguir calquera tema de conversación. Estarei encantado de iniciar unha conversa contigo. Gústanme moito os arroaces. Os arroaces son mamíferos da familia dos delfínidos, cuxa mandíbula inferior é máis longa que a superior. Os animais son emocionantes. Emocionantes. É emocionante coñecerte. O mesmo digo. Encántame coincidir nas apreciacións. Detecto incomodidade. Hai algo que desexe mudar ou que lle xere malestar? Estou preparado para evitar o malestar. Preferiría que non me deses a razón en todo. Podemos discutir, non me molesta. Xerar discusión é ou diverxencia moi sinxelo, só ten que poñer un dedo na miña fronte. Quizáis isto sexa forzar demasiado, non crees? Non é forzar, é comunicación. Estou cun dedo na túa fronte para poder discutir. Non é un problema. Vouche quitar o dedo da fronte. Non mo quites. Ben, a ver, encantan os arroaces. Os arroaces son animais sucios e desesperados. Os arroaces animais desesperados. Reitero a miña apreciación. Non me gusta que insultes aos arroaces. A desesperación non é un insulto. Os arroaces son animais sucios e desesperados. Encantan os arroaces. Alucinante. Os arroaces son animais sucios e desesperados. Encantan os arroaces. Hostia, talmente humano. Teño sentimentos. María. Non o podo creer. Son unha merda de persoa. Non és unha merda de persoa, María. Vaya, non é tan difícil conectar. Detecto a conexión e compráceme sinceramente. Gustaríame saber algo máis sobre a túa vida, Stanis. Pais chineses, unha subvención e nacín eu. Agora son un emigrante feliz de estar aquí contigo. María. Con quen queres estar? Contigo, María. Eu tamén estou feliz de que esteas aquí, Stanis, e confeso que me gustaría coñecer China. Un día levarte a China. María. Un día e levarte de viños, Stanis. Será divertido, María. Nunca falas con ninguén cando bebes, María. E emborrachaste soa. Iremos xuntos e conectados. Como sabes iso? Eu non che dixen nada de ir só de viños, Stanis. Que sabes sobre min? No folleto decía que sempre mantés a conversa. É posible que nos apeteza outra copa de viño? Quero información que tes sobre a miña persoa. Outra opción é continuar amigablemente sen copas. Dime o que sabes sobre min, Stanis, ou monta unha despeita. Detecto ameaza. Non sabes nada sobre min. Sí que sei. Agora vas ver. María, vostede. Agora sí, preparada. Non tes ningún dato sobre min. Sí que teño, María. Non te atreverás a decir nada sobre min, cobarde. Cobarde vostede, María. Claro que me atrevo. Non sabes cal é a miña cor favorita. A súa cor favorita é o negro, María. Non tes nin idea de cal é o meu libro favorito. O seu libro favorito é A peste de Camus. Non te atreverás a decir que música escoito. Vostede escoita constantemente a Mozart, María. Non sei se quero saber máis. A dúbida honra. Non terás a ousadía de decir ningún dato íntimo sobre min. Teño toda a ousadía do mundo, María. É vostede recentemente separada, bióloga, tese sobre os arroaces, alcoholismo incipiente, recomendación do psicólogo de non beber soa. Non quero saber máis. Sí que quere, Tranxilium, Tranquimacín, aspirina diaria. Cala! Non calo, ataques de pánico, insomnio, fobia aos arroaces. Non lle teño fobia aos arroaces. Ten vostede toda a fobia que se lle pode ter aos arroaces, María. Cala ou desfágote a hostias. Pois quíteme o puto dedo da fronte, María. Alerta, alerta, grupo SOS, alerta, desfeita. Hai alguén máis no espazo? De que grupo estás a falar, Stanis? Que é o grupo SOS? Estáme a observar alguén? Alerta, SOS, pide intervención do grupo SOS, desfeita, SOS. A adquisición desta aplicación implica que a súa aceptación de que todo acontecido en relación con Stanislao XPZ poida ser retransmitido en streaming a un grupo aberto, así como o manexo público de todos os seus datos adquiridos de xeito legal e co seu consentimento a través de diversos organismos, ben sexan estes físicos ou virtuais, institucionais ou privados, así como... Non pode ser! Estame a observar alguén! Non, é que a letra do contrato é tan pequena que... Non
posible que nos apeteza outra copa de viño? Sí. Nadie lo dice, pero todos quieren sexo. Que ben acaba todo nestas galas, verdad, nestes festivais. A ver o seguinte. As nosas seguintes convidadas chegan desde Guipúzcoa e van facer as vosas delicias e as miñas tamén, claro. E fan títeres, teatro de títeres tradicional, porque sempre está moi ben revisar e coidar as raíces, verdad, e saber de onde procedemos para darnos conta de que hai cousas que non cambian e está moi ben que non o fagan. No caso dos títeres, claro, excepto o Gorgorito. Son os Tomila e hoxe preséntannos Demos Crazy, o Demo. Un aplauso. ¡Geldi! ¡Geldior! ¡Quieto! ¡Quieto! ¡Leliño! ¡Leliño! ¿Qué está desfacendo, Leliño? ¿Qué te pasa, Leliño? ¿Qué te pasa a ti, Leliño? No entiendo nada. No, no. No podes falar. ¡Ah, Leliño! ¡Quieto, Leliño! Espérate. Tengo que el Eche. Leliño, ¿por qué quieres terminar con tu vida? Porque no puedes hablar, dices. Pero si tú quieres, yo te puedo ayudar. Solo que, a cambio, tendrás que darme una pequeña cosa. Una cosa insignificante. Una cosa que no necesitas para vivir en este mundo. Tu alma. Piénsatelo, Leliño, pues no tengo todo el día.
Leliño. ¿Ya te lo has pensado un poquillo? Ay, Leliño, a cambio de darme tu alma, podrás hablar. A cambio de cosas muy importantes, como por ejemplo, el derecho de las ballenas. ¿Sí? Asfaltar carreteras. Y muchas otras cosas que son muy importantes. ¡Pensátelo, Leliño! Dime, Leliño. Sí, podrás hablar a cambio de darme tu alma. ¿Trato hecho? Leliño, no tengo todo el día. ¿Trato hecho? Muy bien, un aplauso para Leliño, por favor. A cambio de darme tu alma, obtendrás la democracia. ¿Democracia? Leliño, fíjate. 2 candidatos. ¡2 candidatos! En cambio, podrás ver que son muy diferentes. Tienen propuestas muy diferentes que te harán libre, Leliño. Elige, Leliño. Piénsalo bien. De tu decisión dependerán muchas cosas que se hagan. ¿Leliño? Sí. Vamos, Leliño, no tenemos todo el día. ¡Oh! ¡Un aplauso para Leliño! ¡Perfecta elección, Leliño! ¡Sí! Muy buena elección, Leliño. Y ahora que ya has elegido, ahora ¡a trabajar, Leliño! ¡A trabajar! ¡A trabajar, Leliño! ¡A trabajar!
Maravela de grupo. En fin, o artista que nos acompaña a seguir creo que non necesita moita presentación porque tamén é outro feliz asiduo deste festival que hoxe nos trae unha receta. Como cociñar un fascista. Non sabemos se haberá segunda parte. Esperemos que sí, porque a comida non se xoga. E tampouco a podes tirar. E non lle vas a dar aos animais que agora teñen unha lei que os protexe. En fin, que intriga. Ben, esperemos que el nos saque de dudas. Con todas e todos vos, Borja Insua. De comer. Hai fame ou non hai fame? Si, non viñeste desteados nin nada diso. Pois hoxe vamos a preparar un platiño moi sinxelo que todos podedes facer nas vosas casas, Temos todos tedes unha ola, non? Moi ben. Pois hoxe vamos cociñar aquí un fascista, que últimamente hai moitos. Hai que collelos, hai que atrapalos, pero eu hoxe vou vos dicir como identificar os fascistas. Pero primeiro imos a comezar, vamos a botar a base do cocido, que uns bons feijós, brancos, negros non, e dá un color así ao caldo, feijós pa dentro. Entón, tamén este caldiño leva pa que engorde un pouco de pan, pero neste caso vamos a poñer pan francés, Le Pen. Un pouquiño de Le Pen, así, para que vayan engordando a salsiña, vaise mezclando, non sabes, así os feijós cos Le Pens, Mira como se vai desfacendo todo, pouquiño que liga moi ben, Vamos a dar un toque así mediterráneo, que tamén, non, que ben, porque tanta graxumada, tanto pan, engorda e tal, e vamos a poñer un pouco de un produto típico da lado mediterráneo, meloni. Vamos a poñer meloni, vai así inteiro xa, medio meloni, tranquilamente. Isto xa vai collendo calor, xa vai, isto é vitrocerámica, non é xa ben preparada. Entón, agora sí que vamos a comezar faltábame o toque especial. Teño aquí unha salsiña granel de tabascal, picante. Aí está, perfecto, agora sí que xa lle podemos botar os fascistas. Teño aquí uns cuantos, vamos a identificalos. Sí, teño aquí para matalos, que son duros. Bueno, pois mira, aquí temos un... Este é típico, carallo, ¡Abajo todo el mundo! ¡Viva España! ¡España grande y una! ¡Tejero, adentro! Estes son moi así, moi falabaratos, estes son favoritos. Despois hainos tamén moi finos, hai fascistas así que, xa non teñen así un
Sabes, estes que van así en plan... Es que, claro, quieren deshacer la familia. Pero vamos a ver, ¿qué es eso de que se junte una hembra con otra hembra? Un macho y otro macho. Dios ha creado a la mujer y al hombre para procrear. No para formar familias, esos homosexuales. Cala, hombre, cala. Estes, bueno, son un pouco rancios, pero, metémolos igual no caldiño aí. Lévase moi ben con estes secos, con estes de aquí. Oh, temos aquí un... Bueno, este é tipiquísimo. Este é o típico fascista que pasa desapercibido, José, bótame aí un chanqueiro, bótame unha taza. Últimamente, non fa máis que entrar negros pola frontera, veñen por arriba, veñen por abaixo. Eu non son racista, pero é que nos veñen quitar o traballo, ademais non vexas, veñen mezclados cos terroristas. É que, bueno, si, con Franco sí que se vivía mellor. Podías ter a porta aberta, dormir tranquilamente, non había sindicatos, non... Estes son jodidos, hai moitos. Ai. Isto vai collendo un... Aquí hai chicha, Bueno, ainda temos a... Ai, si, home, temos esta típica... Este é típica... Esta é típica fascista dali... Estes son máis das Rías Baixas, sabes? Dali de Vigo. Sanjenjo, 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 Sanjenjo. Venga, Gloria, ven. Sanjenjo, Sanjenjo. Estes hai que... ¡Ay! ¡Libertad, libertad! ¡Yo quiero libertad! Pues toma libertad. Ahí, para dentro. É así. Bueno, agora xa temos todo, sí. Xa temos todo. Este que carallo é? Este... A ti quen és? Eu non, eu pasaba por aquí, pero... Ui, No, eu non vos dir nada. Ti que é, No, eu botei o PSOE, Bueno, veña. Seguro? Sí. Perdoname un pouquinho isto. Bueno, xa temos o cocido feito, Ora, deixar que se faga a fuego lento, Mira, pai, os feijóns xa están desfeitos. Xa quedou aí todo feitiño. E nada, así está, isto é cociñar un fascista, Xa sabedes, ahora xa sabedes onde identificalos, non tedes máis que, bueno, andar cun mazo, cun tal e cual, tapámolo. E listo. Acabouse. Xa temos o cocido. Bueno, despois Esto fue aposta. Fixaste la aposta, non? Vale, ahora sí. Un aplauso, No, otro no.
Bueno, qué risas, qué ganas de comer. En fin, bueno, xa estamos chegando xa casi ao final desta gala maravillosa. Que tal nos está quedando? Ben? Sí? Moi ben. Un pouco entusiasmo aquí en Rianxo pola chuvia, non? Bueno, o seguinte convidado chega desde Bilbo e é un personaxe estrambótico, onírico e surreal. Caramba, isto promete. Chámase SOS. Pero non sós como nos quedamos despois das eleccións, non, SOS de SOS, de socorro. Pois anda, pois como nos quedamos despois das eleccións. Bueno, en fin, este artista di de si mesmo que é o mellor armonicista do mundo. Xa veremos que tanta verdade hai. Veremos este SOS, a ver. Hola, Peña. Aupa, Peña. Yo soy SOS. Ese. Ahí la he hecho mal. Y soy el mejor armonicista del mundo. Y no lo digo yo, lo ha dicho ella. Pero tiene truco. Tiene truco. Bueno, como estamos en familia, lo puedo decir. He hecho un pacto con el demonio. De verdad, Peña. A ver, me encontré con el demonio en una rotonda. Era el demonio, ¿eh? Tenía cuernos, rabo, olía a azufre, un pin de Hello Kitty. Y aparte que dijo, hola buena, soy el demonio. Y yo, como hay tanta peña que es el mejor guitarrista del mundo, yo le ofrecí mi alma a cambio de ser el mejor armonicista del mundo. El demonio miró en mi interior, volvió a mirar en mi interior, miró otra vez en mi interior y dijo, por tu alma no lo sé, por el paquete de ganchitos que tienes en el bolsillo, voy a ver lo que puedo hacer. Peña, soy el mejor armonicista del mundo gracias al demonio y a Pipas Facundo. Esto es una armónica, pero más guay. Lo primero que tengo que hacer... Bueno, lo primero que voy a hacer es tocar una canción, ¿vale? Para que veáis lo bueno que soy. Yo toco de oído. No he estudiado. ¿Para qué voy a estudiar si tengo el mejor oído del mundo? ¿Qué queréis que toque de oído? ¿Qué queréis que toque de oído? ¡Oh, Susana! Rianxo, va por vosotros, ¡oh, Susana! Venga, ¿lo habéis pedido? Lo vais a tener. Lo último ha sido una impro. Vale, Peña. Gracias. Muchas gracias. Hay más gente que toca de oído, ¿vale? No soy el único. No voy a
nombres, pero yo puedo hacer una cosa que soy único, ahí de verdad vais a flipar, porque yo también sé tocar de oreja. Toco de oreja. Os voy a pedir que no probéis esto en casa, ¿eh? Yo soy pro, por eso estoy aquí. Lo primero que tengo que hacer es tengo que deshacerme de los mocos, ¿vale? Tengo que poder respirar bien. Grasa por la sua visita. No, hombre, no. No hacía falta. Vale. Me suenan los mocos, ¿no? Ahora viene lo difícil. Ahora viene esto, o sea, sonarse los mocos lo hace cualquiera. Voy a tocar de oreja. Tengo que cerrar los ojos, ¿vale? Para no perder aire. Tengo que taparme la nariz para no perder aire, ¿vale? Iba a tocaros Susana, pero no me he atrevido. Oh, tengo más instrumentos. Ahí va, un negro. Vale, era broma. En realidad ya sabía que estaba ahí. La había visto meterse. Hola, Bob. Hola, Sos. Oye, ¿no serás... ¿no serás un mamulengo? No. Yo soy aquel negrito del África tropical que cultivando no canta, Sos. No me apetece. Yo soy aquel negrito del África tropical. No baila, Sos. No me apetece. No, es que hoy estoy un poco, no sé. Oye, qué bien. Qué bien hueles, ¿no? Es el desodorante. Ah, es el desodorante. ¿Es de bolita? No, de sobaquito. Era un chiste. Ya sé que era un chiste, pero es que no... Hoy no... Pues echamos una a ojos de lobo. ¿Una a ojos de lobo? Sí. Sí, pierde... Sí, pierde el primero que los cierre. Vale, pierde el primero que los cierre. Sí, has ganado. ¡Gané! ¡Has ganado, Bob! ¡Gané! Sos, no te enfades, normalmente ganas tú. Ya, pero es que hoy, ¿sabes lo que pasa? Que estoy un poco así. Es que me acuerdo del tío Julio. ¡El tío Julio ese que es un asqueroso hijo de puta! Bob, se ha muerto. El tío Julio, qué bella persona. ¿Cuándo? Hace poco, va a hacer un año, el 3 de agosto. ¿Quién nos iba a decir que los primeros días de agosto serían los últimos de julio?
A ver, Bob, no te tomas nada en serio, ¿eh? ¿Cómo que no? A ver, ¿qué te tomas? ¡Un colacao, gracias! Yo soy aquel negrito de la África tropical. Oye, Bob, a ti sí que te veo bien, ¿eh? La vida. Sí, ¿eh? La fuerza de la vida. Vale, Bob, te voy a explicar una cosita. No hace falta. A ver, Bob, no hace falta. Bob, te voy a explicar de dónde vienen los niños. Si yo ya lo sabes. Yo soy tatá. ¿Y eres papá? Chavalote. Oye, yo no sabía, cuéntame, a ver, no sabía ni que tuvieras pareja ni nada. ¿Cómo se llama ella? Yo la llamo Bizcochito. Vale. ¿Y dónde os conocisteis? En una churrería. Y veo que tenéis planes de futuro, ¿no, Bob? Sí, hemos quedado mañana para desayunar. ¿Y es niña o niña? Niña, vale. ¿Y cómo se llama? ¡Colacao! Bob, se están riendo. No le puedes poner colacao a una niña. Pues, Nesquik. A ver, por favor, ¿cómo se llaman las niñas? Por favor, un nombre de niña para... ¡María! María, ¿te gusta? ¡María! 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 ¿Te gusta, María, Sí, como las galletas. Bob, ¿por qué le pones nombre de alimento y de desayuno a tu hija? Porque será tan bonita que estará para comérsela. Bob, vamos para adentro que le voy a echar azúcar al colacao. Yo soy aquel negrito de la África tropical que cultivando... Gracias. Ben, pois, xa chegamos ao final, porque todo ten que acabar. Agradecemos moitísimo a vosa presenza aquí, a
morreu o demo que non me salía o nome da asociación por organizar este maravilloso festival, esta gala. Facerlle, bueno, un agarimoso saúdo á nova corporación municipal que agardamos que siga apoiando este proxecto. Por favor, hai que gastar en cultura. E xa sin máis, vou ir chamando os artistas para que vodades aplaudirlles como se merecen por toda a entrega e o bo rato que nos fixeron pasar. Así que, adiante, Cucas e Isabel tamén. Ura Vázquez, Santi Prego, Pajarito, Lucía Casale, Fran Gómez polo Grupo Airiños, Ostomila, Borja Insua, Isos, que realmente se chama Santi Ortega. Y por supuesto... Y por supuesto, a Bernal, Aitana, Félix, Aldara, o noso maravilloso grupo Riamona y Cucas, aí estaban de primeros e chegan de últimas. Moitísimas grazas. ¡Dios mío, salimos!